Se buscas un destino auténtico, con sabor a mar e identidade propia, ese lugar é Burela. No corazón da Mariña lucense, esta vila mariñeira convídate a descubrir unha Galicia diferente, chea de vida, tradición e experiencias únicas. Que pode atopar aquí un visitante que non atopará noutro sitio? Bueno, pois en Burela o que pode encontrar é a cultura mariñeira derivada do noso gran pasado, presente e futuro mariñeiro, boa gastronomía polos bons produtos que traen os nosos peixeiros aquí á lonxa de Burela e unha tranquilidade que non vai atopar noutro sitio. Santiago, que historia do mar lle contaría a un turista? Pois eu contaríalle que eu anduve 16 anos nun barco aquí en Burela, botábamos máis ou menos ao redor de un mes. Gacha, que recomenda para pasar un día en Burela? Entón, cando veñen os turistas, o que facíamos é informalo de todas as cousas que poden ver e visitar en Burela, non? Unha principalmente xa é isto onde estamos agora, que é a Moncloa. Depois tens o Puerto, que ten moita actividade, é unha cousa moi bonita tamén para visitar. Temos unhas praias moi boas. A ver, nuestro trabajo consiste, vamos a lonja, cogemos el pescado e luego es la atención al público. Pois Burela e mar tamén ten o noso patrimonio xeolóxico, natural, por suposto a gastronomía, pero hai unha cousa que eu sobre todo destacaría que é a multiculturalidade que temos. Narciso, que é o mellor de vivir en Burela? Eu penso que o mellor que ten Burela, eu creo que o mellor eu destacaría a xente, a población. É un pueblo tremendamente acolledor. O Barco Museo é a historia pura de Burela, escolleuse unha para facerlle unha homenaxe ás xentes do mar e outra para que a xente vira o barco por dentro, como se pescaba, un barco típico de madeira como eran todos. Modernidade van da mano, onde cada recuncho garda algún segredo e onde a hospitalidade da súa xente vai que quen ven queira volver. Pesca. Integradora. Vida. Calidade. Turismo. Gastronomía. Arte. Mar. Historia. Futuro. Burela.